Bueno, pois vamos preparar unha trampa para deixar exposta despois de que sacamos o niño. Entonces, pois, este é un tipo así artesanal. Entón, pois, vamos a fazer un burato e así con unha valla facemos aquí arriba. Entón, facemos así un burato pequecho. Agora o interesante é poñerlle aquí un tubo, eu poñeis normalmente trozos así da botella, cortolle a botella así por aquí, máis ou menos, e deixolle sin tapón. Entón, así, o que facemos é con isto, que a elas lle seña moito máis difícil salir despois, atopar a salida, porque quedalles aí un trociño, 2 ou 3 centímetros para dentro da botella, sin... aí de reborda, entón non lle é tan fácil salir. Teríamos cortar esta outra botella, cortamos así un borde por arriba, que isto realmente non é interesante tanto da que seña unha botella máis grande como máis pequena, neste caso máis pequena, porque foi onde tiñamos a cerveza, sacamos o tapón, e isto é o que vamos a introducir aquí. É interesante que quede apretado, unha para que non caia co vento e outra que non podan salir eles. Así, xa queda apretado. Bueno, pois agora vamos proceder a botarlle, isto sería viño blanco, vamos a botar así un bon churriño. Un pouquinho máis para que se emborrachen. E agora a cerveza. O normal, o mellor que funciona é a cerveza negra, eso sería o mellor. Que outro tipo de cerveza, vale, cerveza blanca ou verde ou que seña, pero preferiblemente elas gustelles a cousa boa e van a cerveza negra mellor. E botamos máis ou menos mitad por mitad, aproximadamente. Vamos deixar así máis ou menos por aí e vemos aproximadamente mitad por mitad. E agora, pois con un cordel, posamos así a botella, collemos un trozo de cordel, un cordel calquera que aguante o peso da botella simplemente, cortamos un trozo, así máis ou menos, e aquí polo cuello da botella, pois facemoslle un lazo, así, e así, un lazo podendo ser para que aprete, para que non a tire o aire, e nada, e xa estaría. Entonces, despois, amarrado a unha rama, máis ou menos nas inmediacións onde está o niño, e quedaría así colgada. Entonces elas veñen, entran por aí, e despois, pois, unha que se afogan co líquido e outra que non, ao levar o trociño este da botella esta, pois xa non lles é casi imposible salir. Aquí o normal era facerlle 2 ou 3 ou 4 buratos de 6 milímetros aproximadamente, de 6 milímetros, para que as abellas entran, ou as avispas pequenas podan salir, e elas, como lles fai falta máis burato, sobre 7, medio, 8, pois non dan salido por eses brotiños. Entón, pois así, pois, aparte de que as abellas salvámolas a que podan entrar, pois a fauna autóctona daqui tamén a salvamos.